Pois meu nome é Diego López García, son o jefe de cociña do restaurante Bullo Xantar, aquí en Lugo, e hoxe vamos a amosar unha receta que facemos aquí no restaurante, que é un pastel de merluza de Burela. Elaborámoslo ca merluza, previamente limpa, viscerada, deslomada, cocémola unha cocción moi cortiña, 65 grados, añadimoslle despois máis ou menos a proporción de 12 ovos por litro de nata, un pisto de verduras, un poquinho de pimiento choricero, un poquinho de salsa kimchi, que é un pimentón fermentado que lle dá un toque picante, sal e pimenta. Eso todo poñémolo a quentar, despois emulsionámolo, triturámolo ben e vai ao vapor, vale? En moldes previamente filmados para que non se nos pegue as paredes do molde, e dámoslle unha temperatura de 180 grados unhas 2 horas, máis ou menos. Despois acompañámoslos con uns encurtidos, que é algo fresquiño, unhas tostadiñas para poder untar e unha mayonesa de kimchi. Con eso sería o plato, moi sinxelo.